Permítanme que empece agradecéndolle ao Bloque Nacionalista o seu voto favorable para a toma en consideración desta lei e permítame tamén que lle recorde ao Bloque Nacionalista e a toda a Cámara que os socialistas galegos no 36 estuvemos co Estatuto, no 81 estuvemos co Estatuto e hoxe estamos defendendo o Estatuto. O sea que oportunidades todas e defensa toda. Remarcarlle tamén a toda a Cámara un concepto, que a proposta que se fai en esta proposición de lei é rotundamente dentro do marco constitucional. E é donde aí nos temos que encontrar. E ao mesmo tempo, lle quero plantexar ao Partido Popular unha petición, sei que valdía. Señorías, o actual presidente da Xunta de Galicia, cando estuvo no goberno con Fraga, non reformou o Estatuto. Cando era oposición, hubo un presidente socialista que levou adiante todas as negociacións para reformar o Estatuto e o bloqueou o Partido Popular co actual presidente á cabeza. E este mesmo presidente que levaba no programa a reforma estatutaria, que no discurso de investidura lle garantizou a toda Galicia que iba a abordar a reforma estatutaria, que nos debates de autonomía falaba da reforma do Estatuto, que chegou a dicir que había que esperar a sentencia do Constitucional sobre Cataluña para non equivocarnos no camiño, e que era o momento en canto chegase a reforma constitucional, a sentencia constitucional. Hoxe, señor Feijóo, temos que poñer en evidencia unha claridade. O principal inimigo da reforma estatutaria se chama Partido Popular e presidente da Xunta de Galicia. O resto, señorías, señoras e señores, o resto son disculpas de mal pagador. Hai crise, evidentemente hai crise, pero cando non había crise tampouco era o momento. Hai 5 anos non era o momento, hai 7 anos non era o momento. E vostede, por moito que endulce a situación do Estado autonómico, hai 7 comunidades autónomas que xa teñen unha reforma estatutaria que mellora os dereitos á financiación desas comunidades autónomas. Señorías do Partido Popular, a realidade é que nin impulsaron, nin van a impulsar nunca unha reforma estatutaria por un criterio ideolóxico do Partido Popular. E aí están vostedes presos de Génova. Aí están vostedes presos dese galego que dice que quere tanto a Galicia, pero que lles proíba a vostedes equiparar as galegas e os galegos co resto dos ciudadanos deste país. Están vostedes, señor presidente, señorías, están vostedes traballando para pasar a historia deste país. E van pasar a historia deste país como o grupo que impediu que as galegas e os galegos teñamos os mesmos dereitos e deberes co resto dos ciudadanos deste país. Claro que é inusual, señora Imerich, que un grupo parlamentario traiga unha proposición de lei para reformar o Estatuto. O usual é que o traiga o Goberno e o grupo parlamentario que sustenta a maioría. O usual, señorías, é que, como se fixo sempre, sexa a Cámara Legislativa a que propón o consenso para un novo modelo estatutario e non que veña un goberno a decirnos a todos que esa é a proposta do goberno. Señorías, é moi fácil. Non pode ser a proposta do goberno. Ten que ser a proposta desta Cámara. Teñen que ser as reglas de xogo para competir en un novo escenario económico e financiero. Miren, señorías, vostedes están usando a crise para desmantelar un Estado social, para tumbar as políticas educativas e para tumbar a sanidade, a educación e a dependencia. Pero hai que engadirlle algo máis. Están usando a crise para tumbar a reforma do Estatuto. Están usando unha crise, cando fai 7 anos non había, e fai 4 anos tampouco, como unha disculpa para tapar unha situación vergoñenta
que quedará escrita nos anales deste Parlamento. Saben vostedes moi ben que non queda tempo. Saben vostedes moi ben, porque o saben, que é absolutamente necesario acadar un acordo entre todos nós. E saben vostedes moi ben, señorías, que se alguén non quere un acordo dentro do marco constitucional, o Partido Socialista quere un acordo dentro do marco constitucional. Que non quede ningunha dúbida de que nós pensamos que isto é para Galicia. Eu lamento que perdamos outra oportunidade de creer en nós mesmos. Que vostede, señor presidente, que pasea toda España poñendo a man no corazón, que hoxe mate o que é o auténtico guieiro do desenvolvemento de Galicia. Un guieiro que podíamos pactar para dar respostas ás eivas que contén o texto actual. Eu quero, e remato, quero insistir na posibilidade que temos de levar adiante un gran acordo de país. Quero insistir, señorías, que Galicia non pode ser relegada á segunda división. Quero insistirlle a todos que non podemos perder pulo con respecto ao conxunto do Estado. E lle quero dicir ao Partido Popular e ao Bloque Nacionalista que o único que nos trae a poñer encima deste Parlamento esta proposición de lei é que consideramos que se Galicia gaña, gañamos todas as galegas e todos os galegos. Que o único obxectivo do Partido Socialista de Galicia é presentar esta reforma de lei con prioridades para dinamizar a nosa economía, o noso emprego, blindar a sanidade, blindar a educación e que o marco adecuado é o noso estatuto. En este momento, cando en Galicia o paro crece o doble que en España, cando o número de afiliación á Seguridade Social cae o doble que en España, cando lideramos os seres de toda España, cando cae a produción industrial 6 veces máis que en toda España, solamente se gaña Galicia é cando gañamos todos, señor presidente. Este é o noso obxectivo. Eu, despois de escoitalos, sigo facendo un chamamento que polo menos quedará para as futuras generacións. Como sempre, como no 36, como no 81, hoxe os socialistas galegos pedimos a esta Cámara que non releguen a Galicia á segunda división autonómica no Estado español. Moitas gracias. Moitas gracias. Votamos a continuación a toma en consideración da proposición de lei do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. Votamos. Presentes na Cámara 75, votos afirmativos 37, votos en contra 38. Queda rexeitada a toma en consideración deste proxecto de lei.